O alcalde de Ribeira recollerá o próximo día 26 en Madrid este novo recoñecemento, que supón un paso máis no ambicioso proxecto de conectar o bordo litoral do municipio a través de rutas accesibles. O otorgamiento do Sendeiro Azul é un reconocimiento máis ao que son as intencións deste concello de facer unhas rutas accesibles, pero sobre todo unhas rutas pois que tamén comuniquen todo o que é o litoral, en este caso unha das rutas senlleiras, que é a que vai de Riazor, Coroso, hasta o que é o paseo marítimo, é reconocido, se vai a entregar por a Axencia ADEC en Madrid este mesmo mes ese galardón, e teremos que acudir, como en outras ocasións, orgullosos. Dase ademais a circunstancia de que o sendeiro discorre polo camiño xacobeo a orixe, o que supón un atractivo turístico máis para os visitantes, atraídos non só polo seu valor paisaxístico, senón tamén pola súa importancia histórica. Visitas que van a coincidir en ese tramo co que é tamén o camiño a orixe, ¿no? Que ao final pois é unha superposición de todo o que son os nosos camiños litorales, que nos alegramos moitos de que fora premiado. O de Ribeira forma parte dos 8 novos itinerarios que se suman este ano á lista de sendeiros azuis, que conta xa con 86 en toda España.